0, Marino del Banco 3, Noja 0, Coruxo 0, Tropezón 1, Ourense 1 e Unión Deportiva Logroñés 1, Caudal de Mieres 2. Cando chega a segunda B, despois a terceira, temos, como sempre, con nós a Gustavo Varela. Que tal, Gus? Que tal, Óscar? Unha segunda B que nos deixa triunfos importantes, resultados bons dos equipos de abaixo, dos nosos, e tamén moi importante o triunfo do Racing de Ferrol. Donde hai que asinar para que todas as ¿no? jornadas, sí. Sí, asinamos. 3 victorias e 2 empates, eu creo que... Cumprimos todos os objetivos, seguro. Comezamos co Racing, non? Sí, o Racing. O Racing fantástico, xa é el segundo clasificado, aproveitou ese tropezón do Guijuelo e, ademais, fixo o seu traballo nun partido moi complicado, ese partido que enfrontou o Racing diante da Cultural Leonesa, sen brillantez, cito, pero facía falta unha victoria porque non esquecemos que o Racing viña de 5 xornadas sen gañar. Sí, e sobre todo, bueno, ca antesala do partido contra o outro Racing. Tan importante da próxima semana, esta victoria axuda moitísimo e, bueno, os equipos de arriba, posiblemente na casa non sempre poidas xogar ben, pero cando xogas mal, tamén tes que gañar. Estamos a ver o gol de Manu Barreiro, o que lle deu un pouco de suspense, tiña a porta baleira e quixo a meter pola escadra. Pois meteuna, Axustou. Oportunidade que tivo a Cultural Leonesa, esta ocasión clarísima do exfabrilista Víctor, que salvou Camacho. Importante tamén ter un porteiro que aporta a seguridade de Camacho. Comemos un partido moi parello, un partido no que o Racing necesitaba sumar os 3 puntos e un partido no que o Racing tamén puido ampliar a súa diferenza con este disparo de Marcos Álvarez que salvou o porteiro da Cultural. Ao final, esa victoria mínima, pero triunfo a fin que pon o equipo de Aira moi ben na táboa clasificatoria. Si, ademais, en disposición de continuar loitando por ese objetivo que debe ter o equipo racinguista, porque está a nada, de loitar por ser primeiro, que é tan importante. Eu creo que xa, se meten entre os 4 primeiros, bueno, hai que levantarse e aplaudir. Pero a cantos puntos estando primeiro? A 2 puntos. Porque non pelexan, e a vindeira semana xogan, pódense poñer de primeiro. Pero entón, non é tan descabellado, non? Pero non hai que presionar ao Racing. Non vamos a presionalos, moito menos desde aquí. Xa se presionarán eles solos, non? Sí. En fin, bueno, quizáis o resultado que a mí máis decepcionado desta xornada foi o do Ourense, porque en superioridade numérica ben puido sacar algo máis, non? Ante o tropezón. O que pasa é que Ourense non podemos moitos matices, evidentemente. Non podemos perder de vista, Óscar, que Ourense, viñan de xogar un partido entre semana, que o campo do tropezón, aínda que xogues en superioridade, non é un campo sinxelo. Sí. Bueno, que comenzaron por debaixo no marcador. Sí, ademais, ao marxe da situación extradeportiva, que xa é complicadísima, é que, sinceramente, o Ourense é o equipo que máis partidos está disputando co tema da Copa Federación. Eso é un desgaste brutal. De feito, hoxe Luisito fixo moitas rotacións, entrou no equipo Xaime Noguerol, que había moitas semanas que non entraba como titular, e marcou afortunado o gol, pero... Corríxeme se non me equivoco, Gus, é o primeiro gol de Noguerol na temporada. O primeiro a estas alturas, isto sí sí que é estrano, Necesitaba os goles de Xaime, o Clube Deportivo Ourense, e aínda que fose así, pois chegou, e ollo Ourense que ten 2 próximas xornadas determinantes. Aquí Ourense puido levar a vitoria con este remate que foi o pau, e ollo as 2 próximas xornadas contra a Unión Deportiva Logroñés e o Caudal de Mieres, que poden poñer a Ourense moi pretiño dos 4 primeiros postos. Pois veremos que é o que acontece, sobre todo nesa próxima xornada ligueira, porque veremos a Ourense en directo. Ritmo do gran Paco de Lucía esta promoción deste partido que veremos a vindeira semana. Seguimos o repaso futbolístico cun partido en San Lázaro que tivo un momento de, digamos, emoción, cunha homenaxe a un grande da historia do Compostela e do Logroñés. Non viña a Unión Deportiva Logroñés, que é o equipo que xoga diante do Ourense a vindeira fin de semana. Viña a Sociedade Deportiva Logroñés, quen adestra a Sociedade Deportiva Logroñés? O Tato Abadía. E en Santiago quixeron facerlle unha homenaxe. Había moito tempo que non viña o Tato por Santiago,
todo o mundo pues, recorda a Abadía 3 temporadas, a temporada do ascenso e as 2 primeiras da Sociedade Deportiva Poucos xogadores ten Compostela. ese privilexio de estando tan poucas temporadas deixar unha pegada tan profunda, non? Que tiña moita personalidade. Sí, un xogador peculiar. O Tato Abadía, sí. Moito carisma. Persoas con carisma que, bueno, pois da igual o tempo que estén, que parece que son de toda a vida. Pois o Tato que recibía homenaxe e dicíanos isto. Bueno, pues la verdad que todo es agradecimiento y gracias por acordarse de mí. Tuviste la época dorada del Compostela. ¿Qué recuerdos tienes de aquella época? ¿Sigues teniendo algún tipo de relación con Santiago? Santiago poca, por desgracia poca. La verdad es que estuve muy bien, estuve fantásticamente y me gustaría tener, lo que pasa que bueno, estoy muy lejos y quieras que no, a pesar de que ahora hay muy buenas carreteras, pero lo cierto es que a Santiago vengo poco. Despois do repaso que levou, non creo que veña moito máis. Un partido que se decidiu en 11 minutos. Primeiro, o gol de Óscar Fondevila, minuto 9. Unha gran acción do Compostela pola banda dereita, rematada por Óscar Fondevila, e sobre todo que quedou decidido por unha decisión do árbitro... Bueno, ímola a ver. O balón en profundidade, o penalti dubidoso cometido sobre Llavé e ademais custalle a expulsión o porteiro do Logroñés. Pero Llavé pisou a bota, non? Pisou... Bueno, para. Eu me estaba tal, pero creo que Camán... Igual hai penalti, eu creo que non, Tito, pero... O mellor situado é o árbitro, Gus. O que ele indicou o penalti. O que non pode haber é expulsión, penso eu. Xa bastante castigo, o penalti... Pero iso é un problema da norma, Sí. É triple castigo. Claro. Sí. O penalti, a expulsión e o partido E o seguinte. partido sanción. É que non ten ningún sentido. Non, excesivo. Pois marcou Joselu, non perdou, fixo o seu gol número 19 e na segunda metade esta cabezada de Llavé, vexan como celebrou aí con por fin marca o gol Llavé que fixo 3-0 e o Compos que leva 4 xornadas sen perder, 2 empates e 2 vitorias e que se pon bastante ben situado. Un triunfo importantísimo da Sociedade Deportiva Compostela que gaña moita tranquilidade e que dicir da importancia do que conseguiu o Celta B para sair deses postos de abaixo e ademais, ante todo, un Racing de Santander. E que chegaba con 7 xornadas e conseguir a vitoria, o filial do Celta, foi na conseguir, moitas veces pasa isto, Tito, onde menos o agardas, porque chega o líder, chega o Racing, e aí o Celta B sacou o mellor. Importantísimo. Primeiro polos puntos, porque na situación na que estaban era moi perigoso. O segundo, contra quen se consiguen, porque anímicamente creo que por rapaces vai a ser un subidón tremendo e ahora mismo necesitan dosis de confianza. Confianza que conseguiu o Celta B, gran partido do porteiro de Rubén Blanco. Despois mancou o Magua. Sí. Celta que estivo merodeando. A verdade é que o partido foi moi equilibrado. Esa ocasión de Borja Iglesias, esta clarísima de Coné, non adoita a perdoar, encara a Rubén Blanco e que paradón espectacular fai o Internacional en categorías inferiores do Celta. Eu creo que é a parada da xornada e unha das paradas da temporada. Despois, expulsión de David de Dios por isto. Vai entregar o balón, picas aí co xogador do Racing, teñense os máis e os menos, e o árbitro que fai? Dilla David, veña, fora. E o Racing tamén quedou en inferioridade numérica por expulsión de Andreu. Aquí si se viu beneficiado o filial do Celta, ocasión pro Racing, con ese remate de Mariano, ocasión na que queda mancado Rubén, estábamos a 10 minutos do final, tivo que marchar así, e non perdamos o que acontece no último minuto de partido. Ese balón en profundidade para Borja Iglesias e o santiagués que marca, bueno, un xogador, un gol que desata a tolemia. Acababan de amosar o cartón cos minutos a engadir, eran 5, e aí chegaba o gol. E este gol de Borja Iglesias que lle dá moita vida ao Celta B, que sae mesmo dese posto de promoción de descenso. Lamentablemente, ainda temos en descenso un equipo, o Coruxo. Ese empate en Noja, pois, bueno, un punto insuficiente de momento para sair de aí. Hai que lembrar que ten un partido menos, o que ten pendente ante Oviedo, bueno, non está nin moito menos descartado na pelexa da permanencia. E que xa descansou. Claro. Sí. E que ten, con respecto a outros equipos, ten 2 partidos menos o Coruxo e
que pase que non sacou un bo resultado diante do Noja, porque aí son campos que non se pode perdoar, Tito. Sí, ademais, bueno, a situación do Noja é a que é. O que pasa é que con campos O que como ese, pasa- pouco podes... Claro. Que vendo o que estamos ahora mismo ollando, que é Como se vai difícil, xogar? Ainda así, mira que chilena, sacou Chacopino, despois ocasión clarísima, a de Pedro Vázquez. Ti cando te encontras estes campos, o fútbol é unha lotería ao final, non? Porque estás pendente de outras cousas que non a mellor a calidade Atopas do isto xogo. e cambiache todo o plantexamento. Sí, por suposto, non? E tamén hai que dicilo, o Noja puido levar a vitoria, non gañaba o Noja dende 1-5 da primeira volta. E cando quedaban 10-15 minutos pro final, penalti a prol do Noja. Penalti que subiu o árbitro, pero mira Fernando, atinado que está, non só para o penalti, senón que Se queda co balón. bloca o balón. Gran parada de Fernando, lanzamento de Nenu e o Coruxo que puido levar a vitoria, ocasión no último minuto, ese lanzamento de Pedro, rexeita o porteiro e marca Jonathan Reguero. Jonathan Reguero que o celebraba, pero aquí hai que decir que o asistente si estivo atinado Sí, parece que sí. e estaba en posición antirreglamentaria o xogador do Coruxo. Pois ata aquí o repaso a unha segunda división B, que non sei que comentarios nos deixa, Carlos. Pois un pouco de todos os conxuntos, rescatamos varias reflexións, por exemplo, Manu Rodríguez, que sempre nos deixa unha cousa interesante, di curioso do partido do Celta B, partido en condicións para un filial adversas de loita e veteranía ante un Racing con xogadores experimentados, ao final folle ben o Celta B. O gran Raúl Villares faivos unha pregunta, di que o Ourense é o equipo con máis dificultades dos equipos galegos e vos pregunta se Luisito debe priorizar aínda así na Copa Federación. No, Home. creo que os xogadores priorizan a Copa Federación Por un aspecto, por un pero aspecto económico. claro, non deportivo, eso é a pena, non? Que teñas que centrarte nunha competición pois porque tes ao final un premio Premio. Que a saber cando económico. chega. Eso Que esa é outra. É a segunda lectura, pero bueno, O caramelo son 90.000 euros para que na gañe. Sí, pero cando chegan eses 90.000 euros, quen os vai recibir? Como se van repartir? Polo menos gañalos Claro, claro. e optar a ele. Esta era a pregunta fácil, agora a verdade é que hoxe temos que fiar con moitísimo tino, co que estamos dicindo. Non se todo demasiado ben, eu creo, cando dixemos o de que o Racing podría aspirar a estar aí arriba, dixeches, con que estén os 4 primeiros, escoita, di Cristo, por que sempre lle dades tan pouco crédito ao Racing de Ferrol? Non me dar pouco crédito, é que cos equipos que hai nesta categoría, cos presupostos que teñen outros equipos, co Racing que mantén o equipo do ano pasado de terceira división, eu creo que xa só con que este entre os 4 primeiros é unha temporada de 10. Non lle imos pedir ser primeiro clasificado. Evidentemente, bueno. Vaya fregados. Metemos a Algo máis? Non, nada máis. De momento, ¿no? De momento. De momento, Sí. porque A ver no- que pasa no, despois. Creo que tes máis, non? Sí. Para algo. Bueno, en fin. Imos repasar esa clasificación da segunda B. Unha clasificación que nos deixa ben claro por que o Racing de Ferrol sí que pode aspirar a ese primeiro posto, porque está a só 2 puntos do Racing de Santander. Así que, con toda a legitimidade, ten que intentar o equipo de Aira. O Guijuelo terceiro con 46 e o Oviedo cuarto con 45. O Burgos, sorprendentemente derrotado nesta xornada, perde aí distanza. O Ourense, que non pasou do empate, queda aí a eses 5 puntos do Oviedo, un Oviedo que lembren ten un partido menos, o que ainda ten que disputar ante o Coruxo. A Sociedade Deportiva Compostela está na 11ª praza da clasificación, gañando diferenza respecto aos postos perigosos, 33 puntos, o Celta B 29, xusto por riba do posto de promoción de descenso que é para a Sociedade Deportiva Logroñés. En descenso atopamos aínda o Coruxo xunto ao Caudal e o Noja.